O coidado do cancro dende o campo farmacéutico pode apreciarse xa en Ribeira. A farmacia Ruiz conta dende hai días cun rincón oncolóxico, un punto de venda de produtos sanitarios para doentes desta enfermidade. Cando o cancro toca de preto a unha persoa existen moitas reaccións posibles. A de Sara Ruiz foi todo un exemplo en como sobrepoñerse aos golpes que dá a vida. No seu establecemento de Ribeira contan dende hai días cun rincón oncolóxico, un espazo de venda de produtos específicos para o tratamento desta enfermidade. Outra das novidades que oferta a Farmacia Ruiz é o servizo de un psicooncólogo, un profesional especializado no tratamento a pacientes desta doenza. Pois este é un rincón onde temos produtos que sirven para pacientes que estén en proceso oncolóxico, levando quimioterapia, radioterapia, para facerlles o proceso un pouquiño máis sencillo. E tamén, sobre todo, montamos para que pregunten e sepan que podemos axudarlles a levar mellor o tratamento. Ao final, pois foi un ano un pouco complicado, pasámoslo mal na familia, ves a necesidade que hai de axuda, tamén con este proxecto podemos darlles servicios gratuitos, como pode ser un psicooncólogo, nutricionista, e ao final todo eso son cousas que poden axudar moito a estes pacientes que están pasando un mal momento. O último ano foi complicado para Sara e a súa familia pola aparición do cancro, pero no canto de resignarse optou pola formación profesional para poder axudar a outras persoas. Si, eu a partir que tivo cancro foi a miña nai, a parte de outros familiares, e a partir deso, pois, vin a necesidade de formarme máis nesta patoloxía. Busquei, hai unha empresa que se chama Oncology Academy, que dá este tipo de formacións, e, informeime, gustoume o seu proxecto, e entramos a formar parte del. O seu establecemento conta co certificado de farmacia comunitaria especializada en oncoloxía, a primeira delas na comarca. É unha das arredor de 30 en toda Galicia, por iso Sara pide algo máis de colaboración. En Galicia creo que hai como unhas 30 máis ou menos especializadas. Ao final é unha especialización por unha empresa que ofrece o servicio e danche un certificado porque faz un curso por oncólogos. Entón, eso. Sempre que se poda dar un servicio mellor, pois benvido sea. Ao final tamén depende do tempo que teñas, se podes facelo ou non, pero sempre é algo positivo. Agora, quen precise produtos farmacolóxicos para acompañar o tratamento do cancro pode achegarse ao establecemento a pedilos. Ademais, hai tamén espazo para a solidariedade. Aquí tamén se venden os populares Baby Pelón, uns bonecos infantís cuxa recadación se dedica a unha asociación que axuda a cativos con cancro. Sobre todo temos produtos indicados para a piel, ao final cando están levando un tratamento de quimioterapia, a piel do paciente ponse moi seca, etc. E son produtos específicos para ese tipo de piel que tamén está moi sensible, non poden utilizar todo tipo de produtos. Tamén para as mucosas dos ollos, a mucosa vaginal, todo eso resecase moito. E, aparte temos os Baby Pelóns, que son muñecos que ao final son para donar a Juegoterapia, que é unha asociación que axuda a que os nenos leven mellor o proceso,